Quizáis, dentro de varios meses, os estudosos da polifacética personalidade intelectual de Valentín Paz Andrade estarán en condicións de precisaren a magnitude e a importancia da súa biografía e da súa bibliografía cando examinen coa debida atención os libros e traballos que o seu nome suscitou. Haberá que debruçarse con especial interese sobre as páxinas reeditadas de temas socioeconómico, político e cultural para sabermos con exactitude en que medida foron un acerto no seu día e en que medida valen ou poden valer para hoxe. Eu ignoro polo momento se alguén exhumou traballos inéditos de don Valentín sobre cuestións culturais, políticas ou socioeconómicas. Estou falando da 17 de maio. Trexeidos no que o seu labor xa era moi valioso antes de 1936, ano clave tamén na biografía do noso homenaxeado. Teño a impresión de que por moitas que sexan as páxinas inéditas sobre esas cuestións, pouco van engadir o dito nos traballos éditos, algúns reeditados nestas datas. Xa aquí debo recoñecer que o Valentín Paz Andrade que me convoca hoxe ante vostedes é outro moi distinto é o Paz Andrade poeta. Hai un mes relín casi por imperativo do Día das Letras os 3 libros publicados por Paz Andrade cando xa estaba moi lonxe de ser un poeta mozo. Pranto matricial aos 57 anos, en 1955, Sementeira do Vento aos 70 anos en 1968 e 100 chaves de sombra aos 81 anos en 1979. É certo que nos 2 últimos libros figuran poemas escritos na Guerra Civil, pero a maior parte dos textos son un poeta que as musas visitaron moi serodiamente. Poeta serodio ou non, na miña relectura de hai un mes cheguei á conclusión de que a crítica foi no seu día coa poesía de Paz Andrade parca cando non cativa. En canto os antólogos non fomos máis xenerosos, pois está ausente dunha boa parte das escolmas. No futuro teremos que rectificar un pouco, sobre todo á vista dos 3 libros de poesía que Paz Andrade escribiu en 1937, un ano moi especial na súa biografía e na aqueloutrada biografía do seu país. Estes son os títulos: A Serra, Cantos do Desterro Branco, Sangue na Neve e Topella da Serra e Cantos da Águia e do Lobo. Estes 3 poemarios e algúns textos soltos que permaneceron inéditos durante 75 anos foron exhumados hai 4 ou 5 días, publicou nos Xerais en coidada e traballada edición do profesor Gregorio Ferreiro Fente, autor do esclarecedor limiar e de algunhas imprescindibles anotacións lingüísticas. Confeso, miñas donas e meus señores, que coa lectura destes 3 feixiños de páxinas inéditas descubrí un poeta de notable entidade, un poeta que achegaba á poesía galega rexistros, modos, temas e acentos que converten o autor nun poeta galego de considerable valía. Podes afirmar que algún dos textos de 1937 son superiores aos do poeta serodio que, sen valoralo axeitadamente, xa coñecíamos. Quen era Valentín Paz Andrade o 17 de xullo de 1936, xusto 24 horas antes de que Marte mobilizase as súas primeiras armas no mapa da infortunada Iberia? Paz Andrade, á beira dos 40 anos, era un abogado de prestixio, un cidadán versado en economía, nomeadamente a da pesca, un articulista intelixente e de excelente prosa e un intelectual moi pragmático que creara un instrumento de formación cívica, o Xornal Galicia, que fora moi eficaz entre 1922 e 1926.
Ninguén sospeitaba que Valentín Paz Andrade levaba na arca do seu espírito a semente da poesía. Nin el mesmo, pese a educarse en Pontevedra á beira dun delicado poeta, Juan Bautista Andrade, seu tío. Situémonos xa no balbordo vigués dos primeiros días da Guerra Civil, tan desacougantes para Paz Andrade que non tardará en ser desterrado a Verín, onde residirá á forza de mediados de setembro de 1936 aos primeiros días de 1937. Nesas datas inicia un segundo desterro, nesta ocasión para un territorio físico e humano máis castigado polas inclemencias da natureza e da historia, a aldea del Requeixo, do remoto concello de Chandrexa de Queixa, na inhóspita serra de Queixa, lugar que por lapsus non mencionou Dante na primeira parte da súa inmortal triloxía. Así o decretaron as novas autoridades políticas, unhas autoridades sen autoritas, pero con protestas. Supoño que a Paz Andrade, non leigo en xeografía, foi difícil saber a cal dos 35 requeixos que hai en Galicia ia destinado. Quizáis pensou en Requeixo, moi próximo á vila de Chantada, onde nacera no 13 Xoán de Requeixo, autor de 5 fermosas cantigas de amigo. Era outro Requeixo, situado na parte máis estúrdiga da serra máis ríspida do país galego. E ali, naquel xaneiro de 1937, atravesado polas neves, chega, procedente da cidade, non sen a súa máquina de escribir, Valentín Paz Andrade, sempre coa conciencia de que cousas peores lle poden acontecer naquel tempo no que el padece a historia que outros decretan. En Requeixo, e na sufrida contorna, descubre unha Galicia que prácticamente non estaba nos libros nin nas crónicas e da que teñen moi exigua e incompleta noticia os curiosos da orografía galega. El vai ser, nas dificultades daquel existir, un observador sagaz daquela xeografía, daquel modo de vida, daquela economía de subsistencia, cando non de miseria, e da súa antropoloxía cultural. Todo facía supoñer que as observacións feitas in situ por un home de mentalidade científica, interesado a fondo pola socioeconomía, convertiríaas nun tratado sobre a insólita serra de Queixa ou, cando menos, nun ensayo erudito. Non foi así. Paz Andrade converte as observacións suscitadas por aquel lacerante universo xeográfico e humano en poemas. Outra maneira, miñas donas e meus señores, de achegármonos á realidade e ao latexo das cousas, sobre todo cando estas baten no noso espírito de xeito especial. Fale aquí, donas e señores, o propio escritor. Canto á vida do espírito, experimentei unha chamada que non sentira denantes. Eu, que me formara ao lado dun poeta, non fora tentado aínda polas musas. Foi na soidade albacente onde sentín a necesidade de me expresar en verso. Sospeito que foi unha evasión provocada polo trauma moral. A circunstancia vital na que abrollan por primeira vez os versos de Paz Andrade lembra a doutros poetas, algúns excelsos. En efecto, a poesía, nunca ben definida, funciona en ocasións como terapia ou como refuxio ante as inclemencias da historia. Alguén dixo non sen razón que a poesía é unha defensa ante as ofensas da vida. Deste xeito, Valentín Paz Andrade convertese no poeta daquela terra, daquela serra, como Novo Neira mutatis mutantis anos despois foi o poeta das terras do Caurel. Pero Paz Andrade faino dun xeito máis completo e preciso se nos atemos ao modo socioeconómico da vida, a todos os accidentes xeográficos e a cultura material e espiritual das súas xentes. Paisaxe,
a golía branca, a sementeira, a fouce, a malla, o arado, a seitura, o carro, o fiadeiro, a águia, o lobo, coral dos invernantes, o carro, o crego, as vellas, o galocheiro, nais solteiras, o cabalo, a facenda, o pastor, o cantar do arrieiro, noite de lobos, etc. En principio, é a insólita realidade a que describe nos seus versos, que ben podería ilustrar os estudos moi posteriores de xeógrafos tan modernos como Abel Bouillet, 1979, e Augusto Pérez Alberti, 1981. Agora ben, aínda que o noso bardo non escribe cun formulario de poesía social previo, aparecen aquí e ali, forzosamente, versos non alleos á denuncia, versos incapaces de seren neutrais ou insensibles ante certas miserias ou iniquidades. Por iso o poeta fala daquela espartana xente, dos parias invernantes, ou que as casas da serra son tobos da xente, onde bestas e familias están baixo os mesmos teitos, son xentes que viven vida montañesa, vida sempre avara de abrigo, de pan, de luz e cantiga. É o montañés nativo da serra cativo que pasa dobre inferno, a serra e o inverno. En Coral dos Invernantes, a musa de Paz Andrade contense menos e declara escravos do pan, da neve, da terra, do lóstrego e máis do corisco, da vida de can. Espectros do monte, hoxe como a onte do mundo deixados, nacendo, morrendo nun tobo. Tamén hai unha invocación ao sol, que aparece nos versos do Desterrado non como realidade cantada, sino como realidade interpelada polo poeta desde a angustia. Libéranos o sol da aceda servidume, desta vida de frío e de fame, de fume, isolados do mundo, colgados dunha cume. Sinalemos canto antes que o noso poeta, un cidadán desterrado e despoxado de dereitos, non compón poemas explícitamente políticos. Se o fixo algunha vez, naquela perigosa situación, tales textos que se saiba non existen. Agora ben, Paz Andrade, o poeta forzado a vivir naquelas dantescas paisaxes, non pode evitar aquí e ali que a súa musa de perseguido consigne lacónicamente algúns datos existenciais, se ven moi poucos. Nun espléndido poema, o meu can, batemos con estes 4 versos. O meu desterro contigo, meu compañeiro, meu can, o meu desterro contigo achou amor na soedade. Temas aparte, estes 3 libros conteñen trazos e aspectos que enriquecen considerablemente o discurso poético de Paz Andrade. Existen magníficos sonetos como a sementeira e a facenda, soneto este tan dialéctico que sería grato aos lectores da escola de Federico Engels. Hai romances moi interesantes, algúns con maneiras lorquianas, como Noite de sangue na aldea, onde atopamos, ademais de tricornios e cabalos, versos in modo lorquiano como A tarde de luz incerta tolleuse de medos pálidos ou as culatas polas portas arrincan tumbales laios. Teñas en conta que Valentín Paz Andrade, nado en 1898, o mesmo ano de Federico, foi un lector engallolado, como tantos da súa xeración, do romancero gitano. Sabemos que o mozo Paz Andrade viviu a Pontevedra literaria de Amado Carballo, o Ilozoísta, e Ilozoísta son algúns versos dun dos romances, O sol morre no fouciño feito da lúa cun corno. Outros trazos habería que salientar nestes 3 sorprendentes e espléndidos poemarios, entre eles os textos ateigados de nomes de lugares, esa poesía toponímica que sería do agrado de Miguel de Unamuno e de Ramón Otero Pedrallo. Non escasean algúns poemas as voces e os xiros que o poeta aprendeu fartulentamente naquela terra e naquel desterro. Ninguén que se saiba escribiu no período da Guerra Civil
tantos poemas en lingua galega. Refírome á Galicia metropolitana, non á da diáspora. Sabido é que aquí na Galicia da terra, non na transterrada, as voces que non foron segadas, como a de Roberto Blanco Torres, foron abafadas, como a de Manuel Luis Acuña, ou aloumiñadas polo poder para que invocasen outras musas, como a de Álvaro Cunqueiro. Referimos ao mapa poético de toda España, o gran poeta León Felipe no seu exilio mexicano de 1939 escribía: Franco, tuya es la hacienda, la casa, el caballo y la pistola, mía es la voz antigua de la tierra. Tú te quedas con todo y me dejas desnudo y errante por el mundo, mas yo te dejo mudo, mudo. ¿Y cómo vas a recoger el trigo y alimentar el fuego si yo me llevo la canción? Pois ben, sin forzar, moitos versos do gran León Felipe Camilo Galicia. No caso das letras galegas, houve unha voz inédita durante 15 lustros que se encasa, con escasa facenda e sen pistola, exercitou con determinación e grandeza a canción, unha canción vencellada ás raíces ao humus vital das xentes que padecen a historia e formulada nunha lingua que vivía naquel momento algunhas das súas máis dolorosas horas. Esa canción, hoxe exhumada e editada co debido rigor, son os 3 primeiros poemarios de Valentín Paz Andrade, honra xa da poesía galega do século XX.